Os traballadores do Servizo de Limpeza dos Hospitais Provincial e Montecelo iniciaron hoxe o seu calendario de mobilizacións. Fixérono cunha concentración ás portas do primeiro centro para reclamar melloras nas súas condicións laborais. Entre outras cuestións, exixen a concesionaria Acciona que se lles recoñeza a perigosidade no seu traballo. Que estamos en un riesgo total, vamos. Y entonces pues creo que merecemos que se nos reconozca el trabajo que hacemos, a lo que estamos expuestas todos los días y simplemente eso, y no perder lo que conseguimos hasta ahora, lo mismo que se le reconoce al resto de la casa, de médicos, de enfermeras, de auxiliares. Nosotros también, o sea, no somos personal sanitario, pero estamos ahí exactamente igual, a pie de cañón 24 horas. O persoal recorre as mobilizacións para intentar desatascar as negociacións que aseguran que a empresa polo de agora non fixo ningún movimento. Porque llevamos más de un año intentando negociar con la empresa y no hay manera. En enero hicimos unas concentraciones igual que las de ahora y la actitud cambió un poco, pero han seguido alargando un poco la situación y nos vemos abocados a intentar dar un giro para que la empresa se ponga un pouco máis en serio a negociar. De seguir así, o vindeiro 2 de maio comezarán unha folga indefinida. Antes, o 27 de abril, teñen prevista unha manifestación polo centro de Pontevedra. Temos acordado para a semana facer xa acordar servicios mínimos e demais. Esperamos que a empresa se aveña a ter polo menos unha xuntanza. De momento non temos nada concreto. A marcha do día 27 de abril partirá ás 6:30 da tarde dende o provincial para rematar na Praza da Peregrina.